Debes falar amor para non esquecer, o galego usar para non o perder. Recorda que temos unha lingua viva. Ola, sabedes que un trovador? Sabedes que foi Martín Codax? Coñecedes os cantigos de amigo? Sabedes que o pergamiño Vindel? Por que é tan importante? As respostas a estas preguntas atoparedes se prestades atención. Os trovadores foron poetas medievais que creaban composicións musicais e literarias destinadas a ser cantadas. Martín Codax foi o gran trovador galego que viviu entre os séculos XIII e XIV. Escribiu en galego-portugués 7 cantigas de amigo. As cantigas de amigo son as cantigas onde a namorada queixase da ausencia do seu amado. O pergamiño Vindel é un documento que contén as 7 cantigas de Martín Codax. Así chámase porque foi descuberto por un libreiro chamado Pedro Vindel no ano 1914. Este pergamiño atópase na The Morgan Library and Museum de Nova York. É moi importante porque contén os pentagramas coa música, xa que ata aquel entón só sabíamos recitalas como fan os nosos compañeiros. Escoitade estes videopoemas. Ondas do mar de Vigo. Ondas de mar de Vigo, se vistes, meu amigo, e hai Deus se berra cedo. Ondas do mar levado, se vistes, meu amado, e hai Deus se berra cedo. Se vistes, meu amigo, o porqué eu sospiro, e hai Deus se berra cedo. Se vistes, meu amado, porque hai gran cuidado, hai Deus se berra cedo. Hai ondas que eu vin ver, se me saberedes decir, por que tarda, meu amigo, sin min? Hai ondas que eu vin mirar, se me saberedes contar, por que tarda, meu amigo, sin min? Ai Deus se bora, meu amigo. Ai Deus sabora, meu amigo, con meu señeira estou en Vigo. E imos namoradas! Ai Deus se salva, ora meu amado, con meu amigo señeira maña. E imos namoradas! Co meu señeira estou en Vigo, e nunhas gardas non é comigo. E imos namoradas! Comeu en Vigo señeiras mañas, e nunhas gardas migo non trago. E imos namoradas! E nunhas gardas non hai conmigo, ergas meus ollos que choran migo. E imos namoradas! E nunhas gardas migo non trago, ergas meus ollos que choran ambos. E imos namoradas! Debes falar amor para